Estás farto de que se digan que non vas á moda? De que sachar non sexa deporte olímpico? De que esos modernos da cidade che pinchen a rodar do tractor? Pois estar de sorte, porque che presento o tutorial para pasar de rural a urbano. Paso 1. Comecemos polas aficións. Deixa de coidar as túas berzas e de explicarle a xuventude a diferencia entre nabos e grelos. E comeza a vivir sedentariamente diante do televisor. Paso 2. Cambio teu anticuado dispositivo móvil por un dos novos modelos que están a última. Paso 3. Con esa roupa bella e sen estilo non vas a ningures. No seu lugar, viste roupa que marque un novo estilo determinado. E se pode ser dunha tribu urbana popular, moito mellor. E por último, paso 4. Pensou un novo nome que se adapte ao teu novo estilo. E xa estaría. Seguindo estes sinxelos pasos, xa poderías pasearte pola cidade.